É un novo ano e o Concello de Carballiño fai un esforzo para que a xente compre no Carballiño. Para o Concello é moi de gran interés que os cartos que se poden gastar nestas campañas de Navidad pois queden no Concello e que os nosos emprendedores, autónomos, pois axudalos un pouco porque estamos en época difíciles. O obxectivo da campaña de Bonos Comercio Carballiño Contigo 2025 pois é un obxectivo común para apoiar e revitalizar o noso comercio local. A campaña vai a sacar 1000 bonos ás rúas, vai a ter un funcionamento moi sinxelo para que, animar a todas as persoas a participar, o maior número de persoas e de establecementos, por suposto. Comezamos cunha adhesión de establecementos durante os días 15, 16 e 17, comeza xa nestes intres, calquer establecemento do Carballiño pode adherirse a esta campaña. O día 18 poderán descargar o bono e adquirir as persoas interesadas o día 18 e xa canxealo tamén nestes establecementos adheridos que ademais contarán cunha señalética da campaña e unha cartelería específica. Dende o Concello apostamos por revitalizar e dar a importancia que ten ao noso comercio local que conforma un tecido tanto económico como social moi importante para a nosa vila. Son unha parte moi importante que fortaleza a nosa comunidade, que crea emprego, que dá vida aos barrios e que son un motor económico aquí no Carballiño. Dende a Concellería de Comercio apostamos por sacar este bono para que estas compras navideñas se queden aquí no comercio local da vila e non escapemos a grandes superficies e animamos a todos a que confíen no proxecto. Os beneficios que temos tanto para os consumidores como para os comercios locais e para o consumidor, teño que decir que unha vez que teñen ese bono notamos que hai un maior poder de compra, un acceso a beneficios exclusivos porque ao final pois son 20 euros que se agasallan en modo de bono, en modo de desconto cada vez que fan a súa compra. Ao final, como resumen, teñen unha compra moito máis satisfactoria porque mercan aquilo que queren cun desconto engadido que son esos 20 euros que se agasallan. E a verdade, nesta ocasión, que sabedes que cambiamos o formato, que para eso temos aquí aos compañeros de LITEC, nas outras ocasións foi a modo tarxeta, e nesta ocasión, pois, sabemos que chegou o mundo digital, pois aquí estamos. É unha experiencia digitalizada, pero moi simplificada. Co tema do bono comercio, o que tratamos é de que a compra do usuario se realice nunha página web, que neste caso é carballiñocontigo.com, paguen 30 euros e a un monedero virtual se basculen 50 monedas, por dicirlo de alguma maneira. Eso sin rexistros, sin email, sin contraseña, sin nada. É un SMS que chega ao teléfono do cliente co seu link de xestión do cupón. Por outro lado, na parte do establecimento ten o seu panel de administración tamén, sin rexistros, sin usuarios, sin contraseñas e sin nada. Un link donde el fai unha xestión da administración dos cupóns para poder canxealo. Para canxealo é tan fácil como eu indico canto diñeiro quero emplear na compra que estou realizando, o establecemento indica a mesma cantidade de compra e automáticamente o usuario, cliente, sale un código é aleatorio e que non se pode adivinar e o establecemento mete ese mesmo código nese mesmo momento. Nese momento fai esa transacción de cliente a establecemento e aí queda cerrada a operación.